Os menores de 35 anos poden gotar a asudas da xunta para a compra de vivenda en máis da metade dos concellos da Coruña. A Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda destina este ano 1,6 millóns de euros a dúas liñas de subvención para a mocidade. Os menores de 35 anos interesados en mercar unha vivenda poderán beneficiarse este ano das asudas da xunta en máis da metade dos concellos da provincia da Coruña. A Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda a través do Instituto Galego de Vivenda e Solo convocou dúas liñas de subvención específicas para mozos. Unha para adquisición de vivenda en concellos de menos de 5.000 habitantes e outra para a compra en cascos históricos. O prazo para presentar solicitudes a ambos programas estará aberto ata o 31 de outubro e, consuntamente dispoñen dunha dotación global de 1,6 millóns de euros. Un total de 40 dos 93 concellos da provincia da Coruña teñen menos de 5.000 habitantes, polo que en todos eles os menores de 35 anos interesados en adquirir unha vivenda poderán beneficiarse dunha destas liñas de subvención. Ademais, en 12 concellos coruñeses podese solicitar a asuda para adquirir vivenda en centro histórico ao estar incluído na lista correspondente. Entre os concellos participantes están Muros, Noia e Rianxo. A axuda destinada a fomentar a adquisición de vivendas en centros históricos por parte do colectivo de menores de 35 anos está dotada para este ano cun orzamento global de 800.000 euros. O Instituto Galego de Vivendas Solo subvencionará con ata 12.800 euros a adquisición de vivenda por parte de menores de 35 anos en cascos históricos. En canto a liña de axudas destinada a fomentar a adquisición de vivendas en concellos de menos de 5.000 habitantes por parte de menores de 35 anos, tamén está dotada cun orzamento global de 800.000 euros. Todos os beneficiarios destas dúas liñas de axudas deberán destinar o inmoble en cuestión á súa residencia habitual e permanente durante un mínimo de cinco anos dende a formalización da operación de compra.